Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao. Eu só debuxo que vexo. Persoas con narices grandes, con bocas que lle faltan os dentes. Mañá marcho para Argentina. Que farías ti nesta última tarde? Terás que debuxar a Dona Encantada. Din que é unha moura, que se non lle gustas, te converte en pedra. Como se fose unha cadeira humana. É vostede Dona Encantada. Eu son unha moza, pero unha moza cun feitizo en riba. Rapaza que ris e bailas en que che importa a tristeza. Vivirás nunha cova soa, ata saber o que che doa. Pois vou romper o feitizo. Que máis che doe? É non rir acompañada. Conseguíchelo, Daniel. Querida Baltasara, deixo esta carta xunto con un retrato. Daniel, adeus e volve. Aquí estaré